Funcionou. Xa pensei que non lle facía efecto. Cuando son míferos que lle metiches na botella, maior ideaza que tiveches. Mañá vai ter unha resaca impresionante. Iso é moito menos do que merece. E ti, tes máis recursos dos que aparentas. Emilio, preocupase sen razón. A chave? Tena no peto de dentro. Son eses. E ti vai pensando unha boa excusa que darlle mañá. Se xa te trata así agora,